As mariscadoras de Carril mobilizáronse de novo para denunciar os motivos que a Xunta de Galicia xustificou para non aprobar as modificacións do seu plan de explotación. A escaseza de produto provoca que as mariscadoras apenas poidan traballar. Por elo, entre as súas peticións está a de aumentar os topes en caso de riadas para salvar o produto. Como nós temos ao lado un río, temos a probabilidade de riada todos os anos. Entonces, si en vez de poder quitar 10 kilos, podemos quitar 20 e non deixar que morran esos 20, subimos ese cupo. Pero non quere dicir que nós estuviéramos quitando 15 kilos. Eso é mentira. As mariscadoras tamén aseguran que as declaracións da directora xeral do mar son mentira e que o traballo destes meses non lles permite chegar ao salario mínimo. Eu lle digo, a ver se a señora directora xeral do mar pode vivir cun trimestre de 1.700 euros ou 1.800 euros e pagar unha seguridade social, unha semilla e a agrupación, que nós temos todos esos pagos. Entonces, ela que me vai falar da campaña de Navidade solo. A campaña de Navidade é boa, pero nós vivimos 12 meses, non de un, vivimos de 12 meses ao ano. E como todo o mundo sabe, temos que guardar de Navidades para ahora. Pero que si xa non dá para estirar máis, é imposible. Dada a situación que atravesan, as mariscadoras piden un cese de actividade para que o marisco poida recuperarse e salvar as vindeiras campañas. Unha parada que dende a Consellería do Mar néganse a aceptar. Señora, vaixe á playa, mire, pegue unha rastreada na playa, pegue unha rastreada en Bamio e dígame se hai marisco. Porque se nós que levamos 4 ou 5 horas, algúns levamos todo o marisco, pero non toda a agrupación. E o que ten que facer a directiva é garantizar que todo o mundo gane un soldo. A Confraría de Carril négase a mandar á Xunta a documentación necesaria para que o plan sexa aprobado. Por elo, as mariscadoras culpan directamente ao patrón maior de xogar co sustento de 87 familias. A bióloga da Confraría é a que leva o seguimento do recurso de todo o ano, é a que ten os datos verdadeiros do que pasa todo o ano na agrupación, pero o patrón maior quere facer un informe independiente. Un informe independiente entendemos que pagado por él e que imaginamos que dirá o que el queira. Eso é o que imaginamos nós. As mariscadoras reclaman á Xunta que acepte a súa proposta sen ter en conta a negativa da Confraría. Tamén piden á Consellería que non permita que o patrón maior dificulte os seus traballos. Continuarán movilizándose ata que se lles presente unha solución.